Bo día. Hoxe vamos a comenzar esta serie de podcast sobre hospitalidade monástica falando pois con unha persoa que leva moitos anos vencellado ao Camiño de Santiago con un profundo coñecemento desde varios ámbitos. Un é a súa propia formación como historiador do arte, pero tamén a súa experiencia profesional. Estamos falando de Francisco Paco, para os amigos Singul, que, como digo, aparte de historiador de arte, leva, pois, creo que varias décadas á fronte pois da área de cultura na Sociedade Anónima Xacobeo, comisariando exposicións, coordinando proxectos e sendo autor de xa unha serie bastante interesante e ampla de libros sobre o Camiño de Santiago, desde varios puntos de vista, ademais, non? Co cal, con esa visión ampla, bo día, Paco. Bos días. Pois, bueno, vamos a falar un poquinho sobre este tema que é un pouco o eixo deste proxecto da editorial LAR, ¿no? Sobre a hospitalidade monástica, que eu creo que é un tema bastante obvio, por outro lado, dentro dos que hai que entender como piares, non, do que é o fenómeno xacobeo, que é a hospitalidade, non sei... Sí, non cabe dúbida. A hospitalidade, en xeral, é un dos piares da construcción do fenómeno xacobeo ao longo da historia. Comezou na Idade Media e durante séculos pois foi fundamental pois para axudar aos peregrinos, fundamentalmente con unha densa infraestructura de acollida, fundamentalmente pois organizada por a Igrexa, polos reis, nobres, polas cidades, os célebres hospitais dos barrios de francos, e moi significativamente pois os monxes, as comunidades monásticas. Sí, efectivamente, porque eu creo que hoxe en día o fenómeno monástico queda un pouco difuminado, non? No marasmo do que é o fenómeno xacobeo, pero eu casi teño a sensación, non sei que opinas, que nos inicios do fenómeno xacobeo xogaron un papel moito máis relevante do que a mellor poden ter agora mesmo, non? Empezando porque a propia primitiva Compostela foi casi un centro monástico antes que outra cousa, non sei como ves. Sí, efectivamente. Claro, o mosteiro de Antaltares é parte fundamental do Locus Antillacobi. É un mosteiro de monxes que estaba dedicado pois ao servicio do culto apostólico, do culto xacobeo. A eso engadiuse pois a diócese de Iria, Iria Compostela. Pois a veu despois. Prácticamente ao mesmo tempo, diría. Si, digres que empezaron xa a facer uso... Sí, prácticamente ao mesmo tempo. O Locus Antillacobi pois confórmase con Teodomiro de Iria e a Curia, de xeito moi significativo e importante pois os monxes, como digo, de Antaltares, que institue Afonso II o Casto. Ti crees que máis aló desa imaxen do monxe como un home que ora en soidade xogaban un papel, o sea, que papel crees ti que xogaban os monxes no século XI e XII na sociedade? Porque eran transmisores de saber, o sea, non era esta idea do comenzo do monacato alá en Siria, en Egipto, un home que se refuxia, que fuxe do mundo, non? Eran realmente casi creaban infraestructuras, o sea, quero dicir, tiñan un papel de artellador, non? Efectivamente, bueno, unha cousa é o eremitismo e outra é unha comunidade monástica. Efectivamente, son cousas diferentes. O eremita é o que está illado, só, levando unha vida ascética, de oración, etc. E unha comunidade monástica pois é un grupo de irmáns que se reúnen pois baixo unha regra
dende logo no Camiño de Santiago, na Alta Idade Media, pois xa os mosteiros, baixo a regra que fose, xa ofrecían hospitalidade monástica aos peregrinos, pero, claro, durante o proceso de benedictinización do monacato, claro, xa coa regra de San Bieito, no que construese en Europa occidental, pois unha sorte de gran multinacional, por así decir, que tiña pois a capital en Borgoña, en Cluny, e tiñan pois unha rede densísima de mosteiros dende Polonia a Península Ibérica, dende as Illas Británicas a Italia. Entón, pois, cunha rede tan extensa que tiña, dependía fundamentalmente de cada abade e dependía do abade de Cluny, é dicir, non tiñan unha dependencia directa dos bispos, nin dos reis, non tiñan unha obediencia aos poderes locais, é o que quero dicir. Entón, eles, a súa obediencia era o gran abade e, obviamente, ao papa. Entón, no proceso da reforma gregoriana, no que búscase a unidade litúrxica, pero búscase tamén pois unha rexeneración de Europa, unha rexeneración do cristianismo occidental, pois os monxes manter un protagonismo moi especial. E ao longo dos camiños de peregrinación, ao longo do Camiño de Santiago, pois vanse extender as comunidades vieitas, porque van a recibir dos reis os mosteiros anteriores, entón van digamos que vaise producir un proceso de benedictinización dos mosteiros en xeral e do Camiño de Santiago en particular. É curioso sinalar, porque supoño que moita xente non o sabe, cando falas de Cluny, falas do papado, que algúns dos papas saíron desa gran abadía de Cluny. Efectivamente, sí. Prácticamente no primeiro tercio do século XII eran monxes que viñan desa abadía e que chegaron ao papado, efectivamente. Calixto é un deles, o famoso suposto recipendiario do Códice Calistino. Calixto é un deles, sí, efectivamente. Exactamente, non? Calixto, que, bueno, tiña un nome borgoñón que era... Calixto II, sí. Non sei se era Hugo, bueno, non sei. Cando falamos de hospitalidade, a palabra hospital, hoxe en día semánticamente, ten unha connotación a día de hoxe, non no contexto do Camiño de Santiago, non? Pero máis ben sanitaria ou curativa, non? Sí. En orixe, que desde logo a idea dun hospital medieval non é esa, ainda que tamén asistiran a enfermos. Bueno, é asistencial, en xeral, asistencia do corpo e do espírito. Sí, pero tamén do estranxeiro ou do, quero decir, hóspes, quero decir, bueno, é a idea do que ven de fora ou... Sí. E hai que proporcionarlle calquer tipo de auxilio, non? Ti que coñeces, creo que moi ben todos os camiños de Santiago, particularmente o francés, nos podes un pouquiño contar cales eran as características principales dun hospital tipo nun mosteiro? Bueno, os hospitais non eran moi grandes, hai que decirlo, os hospitais sobre todo, sí, eran pois o máis normal é que tiveran 12 camas, 12 camas para como 12 son os discípulos de Cristo. É un número... Aínda que hai que ter en conta que as camas eran colectivas, rara vez, rara vez había unha persoa sola nun leito, entón os leitos pois podían ser de 3 ou 4. Separábanse a veces homes de mulleres, por ese motivo. Obviamente, sí, efectivamente. Senón, estaríamos entrando nun territorio... Obviamente había separación de sexo, sí, pero empregábanse as camas de xeito colectivo. Pero, bueno, normalmente non eran grandes hospitais, os monásticos. Había hospitais, pois, como o rei de Burgos, de Afonso VIII, que era un hospital, pois, de grandes características, ou de Santa Cristina de Somport, que era un gran hospital. Bueno, nese caso, sí, monástico ao final, non? Porque seguían a regla, non? De Santo Agostinho, creo. Pero, bueno, en xeral non estamos falando de grandes... Non, os mosteiros tiñan hospitais modestos, pero ofrecían hospitalidade
como digo, para o corpo e para o espírito. O mosteiro, hai que ter en conta que forma parte da sacralización do camiño. A idea do mosteiro é unha antesala do paraíso. Esa idea, non? É un lugar fora do tempo e fora do espazo. Entón, neses lugares que están habitados pois por seres anxélicos, que son os monxes, os monxes son peregrinos que dende diversos lugares foron ao mosteiro. Son xente estranxeira que están acollidos a un mosteiro. Eles non saen, normalmente, rara vez saen en peregrinación pois a algún santuario, porque eles xa son peregrinos que dende diversos lugares lonxeanos, como digo, vanse a acoller a un mosteiro. O deserto, deserto como concepto, esa para eles o lugar ao que acceden, digamos, non? Sí, o monxe do século XII fundamentalmente está reproducindo en terra o que as almas dos santos, os santos fan no ceo, ante Deus. Están, pois, coa recitación dos salmos, o canto dos salmos, e, sobre todo, claro, están en oración continua, co que se chamaban as misas encadeadas. Antes de que rematara unha, xa empezaba outra. Era continuo. De maneira que tiñan unha... Xa se sabe que a regra di ora et labora, pero, francamente, eles dedicábanse máis a oración. A orar que a... Sí. Eles tiñan, pois, campesiños sometidos ao sistema de feudo-vasalaxe, que eran os que traballaban. Os que elaboraban. Eran os laboratorios, efectivamente. Certa especialización, non? Sí, a sociedade medieval estaba dividida en tres grupos, digamos. Era un equilibrio entre os que oran, os que elaboran e os que loitan, os guerreiros. Eran fundamentalmente, claro, en moi distinta proporción. Había a maioría eran laboratorios, efectivamente. Logo había unha minoría de guerreiros e outra minoría de cregos e de monxes. Efectivamente. E, bueno, nestes hospitais ou hospederías, supoño que, sobre todo, a parte de descanso, consolo, o que se ofrecía era sustento de varias maneiras, non? Quero dicir, que era o máis habitual que recibira un peregrino tipo nun mosteiro tipo? O normal, a parte dun leito, de pasar ali a noite, de participar podía participar na liturxia da igrexa do mosteiro, pois recibían comida que normalmente pois era unhas legumes, un pouco de carne, pan e viño. Era fundamentalmente eso. Sí, é interesante porque dentro do teu traballo de investigación, particularmente tamén hai que sinalar que eres membro da Asociación de Periodistas de Estudios do Camiño de Santiago, tes publicado algún traballo, un libro, por certo, editado por esta asociación, sobre o viño e o Camiño de Santiago, e particularmente hai que sinalar que moitos mosteiros eran activos, non sei como decir, non vamos a decir empresarios vitivinícolas, porque non sería o termo adecuado, pero posuían viñedos ou prioratos en zonas Claro. É fundamental, si, os mosteiros extenderon o cultivo do viño, eso é claro, é fundamental. Fixeron que a terra producira máis viño. Tiñan utillaxe, tiñan tecnoloxía, tiñan coñecementos, e, bueno, pois había moitos labregos que sabían traballar a terra, sabían cavar as viñas, sabían, pois, podalas, entón foi todo unha aprendizaxe. Pero, efectivamente, os monxes en xeral, pois, extenderon moito o cultivo do viño. Ben para a liturxia, que, como digo, facían misas encadeadas constantemente, estaban nas igrexas monásticas orando pois todo o día, e, por tanto, pois había xa un certo consumo litúrxico, pero tamén para o alimento. Tamén era importante o viño pois mesturado con auga, pois era moi importante para o alimento cotidiano do monxe e dos pobres e peregrinos que podían achegarse ao mosteiro a pedir esmola ou pedir acollida, pedir hospitalidade, en definitiva. O sea que foi unha ocasión para moitos peregrinos de ir probablemente coñecendo variedades
vinícolas diferentes ao longo do camiño. Con toda seguridade, sí. Bueno. Pois non sei se hai algún aspecto que nos estamos esquecendo que queiras sinalar. Eu creo que con estos apuntes nos levamos unha idea bastante clara do papel que xogaron, da importancia que tuveron os mosteiros, sobre todo nesa primeira edad dourada do camiño, non? Porque penso que logo se apareceron moitos actores, non? A participar na acollida. Bueno, evidentemente hai séculos de decadencia, unha época que probablemente a contemporánea de renacer, non? Pero hai un momento en que os mosteiros foron fundamentales, pero máis adiante aparecen outro tipo de actores, as cofradías, os conventos, quero dicir, non os frades, non é o mesmo un frade como un monxe. Efectivamente. Contemporaneamente. Efectivamente. Eu recalcaría, pois, os monxes ocupan lugares rurais, fundamentalmente. Illados. Sí, son lugares illados, como digo, son illas. Son illas espirituais en medio do mundo, dada a proximidade do Camiño de Santiago, pois potenciaban a sacralidade desa vía de peregrinación. Isto é unha cousa fundamental. Os frades van a ocuparse, os dominicos e franciscanos van a ocupar as cidades. Eles van a ocupar os núcleos urbanos. Entón, pois, tamén van a ser moi importantes, pois, no ensino, pois, na reevangelización, en definitiva, da sociedade urbana, e tamén na hospitalidade, obviamente, tamén na hospitalidade nos centros urbanos. Pero os monxes van a ocupar, como digo, pois, áreas despoboadas. Van a estar localizados en áreas despoboadas, pois, por exemplo, en Terra de Campos, pois hai lugares moi dispersos. Aínda hoxe os peregrinos teñen que pasar por paisaxes totalmente sen poboacións, hasta que chegan pois a Sahagún. Pois ali había un dos grandes centros monásticos de toda a peregrinación xacobea. Poño por caso o exemplo de Sahagún. Cluniacenses, ao final. Sí, por suposto, sí, son vieitos, son cluniacenses, efectivamente, eles eran realmente unha ferramenta fundamental para a reforma gregoriana, para este proceso de regeneración da sociedade, para a hospitalidade dos peregrinos e, como digo, para potenciar a espiritualidade, o senso sacro desa vía de peregrinación que é o Camiño de Santiago. Ese estar illados en lugares naquela época lonxanos faime pensar, xa rematamos, que probablemente a primeira cartografía faise unindo mosteiros. Entendo eu que os mosteiros non se foron a colocar no Camiño de Santiago, senón que máis ben o Camiño de Santiago foi buscando acomodo nos primeiros lugares que había acollida. Non sei se... Bueno, é unha cousa, eu penso que é unha cousa, unha construcción que vai en conxunto, porque hai que ter en conta tamén como digo, as urbes, porque era tamén moi importante a vía de peregrinación para vertebrar os reinos, para vertebrar o reino de Pamplona, para vertebrar o que despois foi o reino de Navarra, Aragón, Castela León, en fin, era moi importante. Entón, pois claro, os núcleos urbanos son fundamentais e eso vaise complementar, unha rede que vais mellorar, en definitiva, pois con toda esa rede de puntos no rural constituídos pois polos mosteiros, efectivamente. Fantástico. Pois bueno, eu creo que ata aquí levamos a un monte de cosas faladas. A mellor volvemos outro día a darlle unha volta, pero bueno. Oye, moitísimas gracias por compartir unha pequena parte do que sabes. Bueno, gracias. Un placer, gracias. Un placer tamén para mí.